Chegan uns mitóns. Estes son os pósters mitos. E gastei o resto todo do novelo. Entón, eso eran 60 gramos. Estos serían, pois, 38 ou 37, porque me sobrou un... Cando estaba rematando eses, estaba eu na casa, estaba a miña tía por ali. E dixo, ai, que lana tan quentiña. E eu teño as mans moi frías. E fixeme un poquinho de chantaje emocional. Entón, pois, fixenlle estes, que espero que os disfrute. Os pósters teñen, aquí neste punto, deixas unha liña de vida para recoller puntos e despois facer o peche de manopla. Faz unha manoplita para poder meter os dedos dentro. Gústame facer mitóns, pero me gusta facer mitóns con dedos. Porque despois tes a hebra de recoller puntos e a hebra de rematar. A hebra de recoller... Hai tantísimas hebras que rematar aquí que para min é desesperante. Non me entusiasma rematar hebras. Dixen, a talla pequena, porque me daba a sensación, non me iríamos trocar nada, simplemente iría para diante. Daba má sensación de que se facía grande. Unha, non iba a chegar alá, e dúas, iba a quedar moi ancho aquí. E ainda que miña tía teña a man un poquinho máis grande que a miña, pois iba a parecer demasiado.